Bueno, moi boas a todos. Bueno, primeiro, como xa se ven dicindo, agradecer o festival, a Samuel, a Bea, que contasen con nós para estar aquí. No noso caso, que temos o Obradoiro aquí en Tui, pois é casi obrigado cando nos chaman nese aspecto. Nós hoxe estamos aquí para presentar un punteiro, entre comillas, novo, na afinación de sol, que foi surxindo un pouquiño polas necesidades que nos foron transmitindo clientes en conxunto, e clientes propios tanto do Obradoiro Gil como do noso. Un pouco porque entendades a situación, sobre todo os que non estades tan familiarizados co mundo da gaita, o punteiro de sol que viñamos facendo ata agora e que tamén estaba facendo Gil, é un punteiro que ten unha sonoridade característica, como digamos, a identidade da escola Corral, pero que tamén ten unhas limitacións á hora de executar ou de combinar con outros instrumentos ou agrupacións, etc. A principal característica é que ten un son bastante gordo, con moito armónico, e non requintea, que pos que non sodes gaiteiros, o término requintear refírese a subir a octava de arriba. É un punteiro que dache dun sol a un sol, pero máis para arriba non pode tirar. Entón, claro, evidentemente, eso, para as formacións, os grupos de tendencia folk que se fan agora, ou incluso para nivel solista, concursos, o propio conservatorio, que tamén é algo que nos vai exixindo aos artesáns de gaita bastante tamén, por todo o que van facendo a xente que vai saindo dai. Entón, ao final, é unha demanda que nos iban facendo, non? Que o punteiro, pois, que tivese un poquinho máis de versatilidade, que fose un poquinho máis fácil a hora de tocar, e o tema da sonoridade tamén de empastar con outros instrumentos, como hoxe se está facendo en grupos folk, tirando moito a tonalidades graves. Polo cual, foi algo que se nos foi facendo casi imprescindible. Entón, a través de Gil e nós, fomos un pouquiño madurando. Aquí trouxemos un par de punteiros. Este sería o punteiro clásico, o punteiro que se viña facendo ata agora, o que está á dereita, que, é o debuxo, o que está á súa dereita, xa sería, neste caso, o prototipo do punteiro de sol que estamos a facer agora. Non sei se se pode apreciar ben, despois, se queredes, podedes acercarvos. A principal diferencia que vedes está no grosor da madeira, que ao reducir bastante madeira vamos perdendo un poquinho de armónicos. Entón, a idea nosa é chegar a conseguir un punteiro versátil, pero mantendo un pouco a filosofía do son, como dixen antes, da escola Corral, ou como está facendo tamén Gil. Deixo-vos que vos fale un poquinho Gil tamén dos punteiros e que faga a súa presentación el tamén. Bos días. A creación deste punteiro, non é un punteiro novo, porque hai outros artesáns, evidentemente, que fan xa fai moitos anos algo destas características. Pero non era algo que tiñamos aí un pouco como apartado, porque, tiñamos outro punteiro, pero, as necesidades dos músicos de hoxe, evidentemente, nos obrigan a crear un punteiro novo. Non é un instrumento novo, é un punteiro novo, e o que buscan é iso. Inda que hai outros artesáns que fan algo parecido a isto, outros músicos nos pedían, ou clientes nosos, neste caso, que algo que fose máis cómodo de tocar, que tuvera outras facilidades para facer outro tipo de música hoxe. E depois, a diferencia que hai entre un e outro, a veces o outro é un punteiro muitísimo máis potente, pero hai diferencias de agudos a graves, non? É dicir, notase moito máis as notas de arriba, as de abaixo notase moito máis que as de arriba.
e entonces o que querían era un punteiro que fose máis igualado en volumen e que tuvese pois, moitísima máis facilidade en tono menor, en requinteo, que fose un punteiro, eles o que dicen sempre, queremos un punteiro de sol pero ca comodidade dun punteiro de do, non? Que é algo que nós, pois, bueno, pois non tiñamos hasta ahora porque tampouco non había demasiada demanda, non? Pero, bueno, ahora como hai moitísimo gaiteiro de conservatorio, músico moi profesional, pois eles o que nos piden é ese son característico, pois, bueno, da escola de Antón, e, bueno, pois era o que nos levan xa pedindo a fai anos, non? Evidentemente non é un punteiro que nace en 24 horas. Entón, pois, bueno, hubo que estudiar un pouquiño do que estábamos buscando para non facer, pois, bueno, ou copias ou facer cousas parecidas. Entón, bueno, buscar un pouco ese son que temos nós, pois, con calibres máis interiores máis grandes, e tampouco non facelo demasiado con moito grosor, precisamente tamén para que, bueno, o son fose máis equilibrado e fose máis cómodo de tocar, non? Pois, bueno, levamos xa, pois non sei, un ano e pico dándolle voltas hasta que naceu ahora isto. En principio estamos bastante contentos co resultado. A proba é que hoxe, bueno, cando a tarde veña Anxo con Begoña, de feito, Anxo vai tocar con un deles, non? E a proba é que, bueno, Anxo dice que Anxo é un dos pioneiros, non? Que sempre nos estaba preguntando, porque para tocar co violín é unha tonalidade moi agradecida. Entonces, el quería algo así, e hoxe a tarde, os que estedes no concerto, miraredes un pouquiño ese empaste que hai entre o violín e o punteiro, non? É dicir, algo que este máis acorde en igualdade de volumen, que non haya diferencias e que sea práctico e cómodo, non? É dicir, empalletado, que non dé demasiados problemas. E, bueno, creo que o conseguimos e, bueno, e repito, hai outros artesáns que tamén o fan, pero nos non o facíamos. Entón, bueno, creo que era o momento de dar o paso e ante a demanda e ese pequeno detalle que tiñamos nos de melloralo, pois, bueno, pois, ante a demanda dos músicos que hai hoxe en día, obligounos un pouquiño a estudiar e darlle unha volta ao punteiro que creo que lle facía falta, non? E, bueno, a tarde xa miraredes o resultado a ver se vos gusta. E nada máis, moitísimas gracias e vos paso co jefe. Bueno, bons días para todos. Bueno, eu creo que a explicación sobre o tema do estudio dos punteiros máis ou menos xa vos dan eles os dous, non? Eu non quería moito falar do tema, pero, bueno, insistiron que estuvera aquí. Ben, eu que os vou facer, o que vou un pouco a explicar era o motivo polo cual os punteiros graves, por exemplo, no Obradoiro Antón Corral, facíalos, por dicir un poquinho máis cortos, para ser máis cómodos para tocar, e a gordura da madeira, bueno, porque eu entendín, e entendo, que siguen estando, vamos a ver, vivos, están aí, era precisamente por o seu timbre, un timbre dulce, meloso, agradable, que non, pero claro, o problema é que non requinteaban. Claro, iso depende moito, pois incluso do largo, da gordura e do calibre interior, non? E entón, pois, bueno, as novas tendencias, que, sin lugar a dudas, van cambiando, e hai esa inquietude por parte dos obradoiros todos, sin lugar a dudas, de, bueno, poñerse un pouquiño ao día para aqueles gaiteos ou gaiteiras que piden ou exigen que polo menos haxa unha certa falidade un pouquiño que a segunda octava. E aí ve o tema do estudio ou intentar mellorar ese tema. Que pasa? É que creo que vexades as dúas diferencias, que efectivamente o feito de ter que alargar un poquinho o punteiro, menos madeira, moito máis delgado, e cambio de calibre, realmente, para min, perde, sin lugar a dudas, o timbre. Ese timbre redondo, agradable, algo o perde. Requintea, ou fai a segunda octava, como queráis chamarlle, pero, para min, perde un pouquiño a calidade do sonido. Pero, bueno,
as tendencias están aí, hoxe a exigencia é esa, e nada máis, é un poquinho a explicación que vos dou, porque nas sonoridades graves xa non é o de sol, sino todas as que existen, realmente nós sempre utilizamos ese sistema máis gordo punteiro, porque nos parece que, repito, o seu timbre é moito máis elegante. E agora depende o gusto de cada quen. Nada máis, é o que vos quería ampliar un pouquiño do estudio que se leva facendo fa moitos anos, non? Pero, bueno, eles, os novos son os que teñen, os que vos explicaron con todo o detalle o tema do estudio do punteiro que requintea. Sí, bueno, eu quería facer un comentario tamén en relación ao que acaba de comentar Antón. Un pouco a nosa idea non é sustituir un punteiro por outro. Non é que de repente saia un punteiro de sol e rematar co punteiro anterior. Para min, personalmente, creo que teñen características diferentes, o cual os leva a ter funcións diferentes. No meu caso, vexo o punteiro novo, entre comillas. Vexo máis, como comentei antes, vexo máis como un punteiro solista, un punteiro de acompañamento con outro tipo de instrumentacións, como pode ser o caso de Anxo hoxe cun violín, ou con guitarras, acordeón, etc. Que adaptase máis, o perder armónico, evidentemente, perde un pouco de calidade de sonido, que é o que comentaba Antón, pero gana en flexibilidade a hora de poder empastar, sobre todo, xa non tanto afinar, senón empastar, que creo que é o máis importante, con outros instrumentos. O punteiro o que se viña facendo ata agora, dende o meu punto de vista, sigue tendo a súa relevancia e a súa importancia, tanto como facendo función de baixos en colectivos grandes, como incluso con corales, que siguen pastando moi ben. Eu, nese aspecto, seguiría quedándome máis co punteiro de sempre. Pero, bueno, o resumo do que quería dicir, que para nós, igual que temos nos punteiros de do ou si bemol, varios modelos según un pouco as necesidades do propio gaiteiro, neste caso a idea é un pouco esa tamén, ter a idea do punteiro de sol máis solista, protagonista ou así, e seguir tendo o punteiro de sol un pouco máis como o concepto de baixo, entre comiñas tamén. Nada, pouco máis que añadir do que dixeron eles, simplemente iso, é dicir, sigo dicindo que o punteiro este, pois bueno, é un punteiro máis versátil e máis cómodo para tocar e para as tendencias que hai hoxe en día. Simplemente foi un pouco por necesidade, non foi por nada novo. Outro punteiro é un punteiro xa conocido de sempre, son diferente e ten outras características e simplemente que, bueno, facía falta un punteiro para o momento que estamos hoxe, non? É dicir, para tocar con outras agrupacións ou con outros instrumentos, non? Que a veces o que nos dicían é que o punteiro de sol sona moito, o empaste tes que poñer o gaiteiro sempre detrás, escondido, non? Para que non sonara demasiado. E, bueno, este punteiro que, bueno, ten un son máis igualado, é moito máis cómodo, e, depois, bueno, xa non é só o tema do requinteo, non? É o tema xa do tono menor, que vai moi ben, o tono menor, e a comodidade de tocar. Simplemente con iso non hai que buscar posicións excesivamente raras, nin andar con moitas posturas. Simplemente era un pouco iso, nada máis. É dicir, era algo que teñamos pendente e bueno, está aí porque os músicos pediron e, bueno, pues a veces hai que darlles tamén unha alegría a eles. E pouco máis, non sei, Antón quere dicir algo? Sí, bueno, pouco máis se pode dicir, pero, bueno, de todas maneiras, por falar un poquinho da historia, digamos, incluso está por rellenar un pouquiño este momento, que estamos vendo un punteiro en sol, que a mí acórdaseme nos anos 74, 75 aproximadamente, vamos a ver, eu creo que naquela época, non sei no resto de Galicia, a verdade, seja dita, se existía ou non o punteiro de sol. Eu casi deduzco que non, porque foi un momento importante, si moitos conoceredes a Roselio de Leonardo Bouza, un gran musicólogo, director da Escola de Gaitas da Diputación da Coruña, e foi o creador, por dicir alguna cousa, de cambiar un pouquiño a música da gaita, en este caso. Digamos que non polo xeito tradicional, pero, bueno, que era un avance, era unha posibilidade
que foi onde naceu o chamado, como ele dicía, Setimiro de Gaitas ou Sinfónica de Gaitas. Experiencia que, bueno, vivín en Lugo parte e outra parte en Ortigueira. Ali se formou un grupo didáctico e onde, efectivamente, chegamos a tocar a 7 gaitas de distintas tonalidades. Bueno, me explico. O sea, o Ponteiro de Sol, por decir alguna, creo que o que iniciou un pouquiño o tema foi José Bau da Coruña, que era o que tiña un contacto directo con Roser de Naudo Bouza por a súa necesidade, porque el quería varias tonalidades para poder xuntalas musicalmente, poder xuntalas. É un pouco complicado, pero bueno, non chegaron a acordo tanto un como outro. Entón, Roselio deu comigo en Lugo. Entón, eu segui un pouquiño esa iniciativa que tuvo José Bau como o fa agudo, que tampouco daquela prácticamente non existía. Eu quería 7 tonalidades, e entre elas a de sol. Bueno, eu intentei melloralo e creo que por aí foi onde empezou o tema. Entón, me explico que daquela eu recordo que incluso lle había comentado se quería algo da segunda octava, ou que non, para iso nada. Que por iso xa había tonalidades agudas, como a de fa, mi, varias, eran 7, non? Quero dicir que con isto para mí creo que foi un estreno, aparte das 7 gaitas de distintas tonalidades, do punteiro en sol, que foi realmente o que estáis vendo aquí, o da izquierda, o de Buxo, foi exactamente o modelo que naquele momento quería para poder desarrollar esa actividade do Setimiro de Gaitas. O Setimiro de Gaitas, vamos a ver, non tuvo unha continuidade moi longa. Eu intentei en Lugo, e depois en Vigo foi onde realmente volvín a conseguir outra vez revivir ese tema. De feito, hai unha grabación que, bueno, vos diría que en certo momento parece un verdadeiro órgano. Dados conta que son 7 gaitas de distintas tonalidades, en certos momentos tocando a unísono. O sea, cando a grabación está ben, nos salía bastante ben, aquilo daba realmente gusto. E hai no que na grabación do Grupo Didáctico da Universidade Popular, daquela época, ou ben no libro de Antón Corral, que fai pouco que saliu, aí ven precisamente o Setimiro, na última peza dos CDs que veño no libro, ven o Setimiro de Gaitas. Vos pido que teñáis esa oportunidade que os coitedes, que merece a pena. Bueno, eu explico isto por dicirvos algo máis e ampliar un pouquiño o tema sobre o Ponteiro de Sol. De acordo? Pois moitísimas gracias, José Manuel, Antón, Ramón. Primeira pregunta. Como te chamas? Bueno, a pregunta é relacionada con empalletado deste punteiro, porque o punteiro de sol sempre necesitou un empalletado moi exclusivo, non? Eu recordo que cando tocaba, cando era baixón que tocaba, a mí sempre me tocaba darlle aire a este punteiro e a palleta me requería unos pulmones potentes, non? Entón pregunto, se ademais de este novo desarrollo de punteiro que fixeches, hai que tamén presentar unha palleta con unhas características especiais. Pois Xaime Rivas pregunta pola palleta si ten que ser especial para este tipo de punteiro. Non, é dicir, o punteiro antigo sí que recordo que levaba bastante máis aire, era unha palleta bastante peculiar, como dices. Non, hoxe é un punteiro que pode levar o aire, que pode levar un punteiro de si bemol normal. É dicir, tamén foi unha das cosas que intentamos mellorar, que non fose un punteiro bravo, digamos, non, un punteiro que sea cómodo en todos os sentidos, tanto de tocar como empalletado, como o aire que poida levar. Non é un punteiro excesivamente incómodo en ese sentido. En ese sentido creo que tamén está bastante ben equilibrado todo. No, leva unha palleta de sol xa con unhas medidas xa concretas para el. Xa está estudiado tamén o tamaño, o tudel, todo iso. Tamén se traballou en iso. Tamén deu bastante... Bueno, hubo que compensar un poquinho todo, claro. Pero é unha palleta, vamos, normal, non ten nada extraño. É
é cómoda de empalletar e sin ningún problema, vamos, non é complicado, non? Outra pregunta? Non me quedou moi claro a millón, que me quedou algunhas cousas me quedaron claras, por exemplo, que requintea, que me seguro que quedará tranquila do sol millor, bueno, técnicamente que millorará cousas, pero a nivel tímbrico a explicación non me quedou moi claro. Me dices que perde o armónico sonovo, tamén me decides que basta millor porque entendo que menos volumen, non me quedou, vamos, non. A dúbida de Oli é sobre a sonoridade do punteiro, sobre o tratamento dos armónicos. Si podemos oír un e outro, digo para... Non sei se están empalletados, non o sei. E igualmente, con Anxo traballarase eso despois pola tarde, porque vai haber unha conversa. Non, Anxo vai tocar co último solo, é dicir... Aí Ramón vai... Só por ter unha idea. Non é que perda excesiva, vamos a ver, non é que o outro sone moito menos, é dicir, o que intentamos foi, é dicir, o que nós notamos e o que nos digo que sempre nos contaban a maioría dos músicos, bueno, nós tamén o apreciamos, é que co punteiro antigo había, abaixo era moi acampanado, entón había unha diferencia de volumen e tal. Iso, ti sabes ademais tamén, non? Con este intentamos equilibrar, é dicir, o calibre é totalmente diferente, non ten nada que ver, intentamos equilibrar un poquinho ese tipo de sonido. Non é que perda moitísimo volumen, que nos escuite, simplemente que está como máis compensado todo, non hai esa diferencia de tal. E, bueno, tampouco non é que perda ese brillo e esa tal, é dicir, creemos que non. Evidentemente, o soplar directamente da boca non sempre é o mesmo que coa gaita, pero bueno, podese facer aquí un pequeno soplido en cada punteiro un poquinho para que vexades se aprecia, non? Esa profundidade de sonido, esa comparación. Están sen tocar, evidentemente, pero bueno, por lo menos xa o propio sonido están probados. Sería. Y ahora sí. Este penso que algo grave. Está abaixo. Está pechado. Este é unha das características que se diferencian ambos punteiros. O sea, penso que aquí, aínda desto, penso que se aprecia ben xa a diferencia, non, da complexidade que ten este punteiro a hora de empalletar. Está sen tocar de fai tempo. E claro, é un punteiro que agora para tocalo, como os que sodes gaiteiros xa sabedes, require un pouco de traballo. Ese, sin embargo, xa collendo directamente, xa responde de outra maneira, que un pouco o que queríamos facer ver. Que até agora está moi pechado. Así podemos. Se punteira lo decía ser unha fuerza inestable, era moi... Algo xa mellora un pouquinho ahora. Pero non sei se aprecia ben tanto o chorro do sonido, era que o que volvo a comentar, o tocar na boca sempre non é o mesmo que colla a gaita e se ve un poquito tamén un paso co rock e tal. Pero bueno, creo que sí que se aprecia xa de primeiros no primeiro chorro que recibe, cando sopla aquí, ou cando non sei se xa queda un poquinho máis... Sí. Quizáis Antón quere decir algo para rematar e quizáis tamén están desabrindo un tema moi interesante para despois, de forma máis estreita, poder continuar debatindo. E non sei se Antón, perdón, si vas a decir algo e pechamos. Bueno, no, en principio agradecer novamente esto que estamos
a facer todos aquí. É unha iniciativa realmente extraordinaria, que non hai moitas, e que puidamos falar, pois, en fin, xente toda relacionada, especialmente algúns ca música tradicional e outra non, pero que é moi importante que estemos todos aquí, non? E, sobre todo, artesáns, que, en fin, que podemos ter un contacto, sin lugar a dudas. De todas maneiras, falando un pouquiño, sobre todo, no que é a potencia dos punteiros, sabedes, aquí hai varios artesáns, constructores tamén de gaitas, que vai, pois, na palleta, na potencia. Aquí o que hai que relacionar é máis ben o timbre realmente que pode dar un punteiro ou outro. A potencia se lle pode dar, e quitar tamén, sin lugar a dudas, con palletao. Eu me refiero máis ao que o timbre, o volumen moitas veces é debido á cuestión de palletas, e calibres, sin lugar a dudas tamén, non? Bueno, e nada máis, eu, para a miña banda, moitas gracias a todos e nada, hasta a próxima.